Imos facer unha viaxe que arranca na euforia casi cega dos felices anos 20 e remata no colapso económico mundial. Unha viaxe que, como veremos, non só redefiniu o século XX, senón que deixou unha pegada que aínda hoxe podemos sentir. Pois sí, despois da Gran Guerra, o mundo, e sobre todo os Estados Unidos, viviu un estoupido de optimismo. Eran os felices anos 20. De verdade parecía que o crecimento económico e a festa non ían rematar nunca. Pero a ver, era todo tan bonito como parecía? Ou era máis ben unha miraxe a piques de desaparecer? Porque, en realidade, esa prosperidade estaba montada sobre uns alicerces bastante débiles. E as fendas, claro, non tardaron en aparecer. E de que maneira? Entón, para entender ben todo este proceso, imos seguir 4 pasos. Primeiro, botámoslle unha ollada a eses felices anos 20. Despois, analizaremos o famoso crack do 29 e a Gran Depresión que veo despois. A continuación, veremos a resposta que deron as democracias e, para rematar, esa sombra autoritaria que se foi estendendo por Europa. Moi ben, pois imos ao chollo. Arrancamos con ese boom económico de posguerra, unha explosión económica que tivo un protagonista claro, os Estados Unidos, que se converteron nin máis nin menos que no motor do mundo. E que os Estados Unidos non só puxeron os cartos para reconstruir Europa, con plans como o famoso Plan Daus, senón que tamén empezaron a producir a esgalla. Grazas a inventos como a cadea de montaxe, de súpeto o mercado encheuse de coches, radios, electrodomésticos. O dólar, por supuesto, pasou a ser a moeda de referencia en todo o planeta. E claro, todo este poder económico creou un novo modelo cultural, o American Way of Life, o estilo de vida americano. A idea de que calquera persoa, con esforzo, podía ter unha boa casa, un coche, en fin, acadar o éxito. E este soño, gracias á radio, ao cine, á prensa, exportouse a todo o mundo. Foi unha auténtica revolución do consumo. Pero ollo, non todo brillaba. Mentres a industria do automóvil ou dos electrodomésticos ía como a un tiro, os sectores de toda a vida, como a agricultura ou o téxtil, quedaban atrás. Moitísimos agricultores arruináronse. Os seus salarios non daban subido. Os desequilibrios xa estaban aí, aínda que moitos non os quiseran ver. E agora imos ver como ese castelo de naipes veo abaixo de repente. Porque toda esa euforia económica tiña unha cara B, un lado escuro, a especulación financiera sen ningún tipo de control. A ver, a mecánica disto é clave para entendelo todo. Os bancos daban cartos moi facilmente e a xente usábaos para comprar accións. As fábricas producían máis do que vendían, así que en vez de investir en mellorar a produción, metían os beneficios na bolsa. Isto creou unha burbulla xigantesca. O valor das accións non tiña nada que ver co valor real das empresas, era unha bomba de reloxería. E a bomba estoupou. O 24 de outubro de 1929, o chamado Xoves Negro, saltaron todas as alarmas en Wall Street. E 5 días despois, no Martes Negro, o desastre foi absoluto. O mercado veuse abaixo. As perdas foron tan brutais que moita xente perdeu os aforros de toda a súa vida en cuestión de horas. Unha auténtica loucura. E o efecto dominó foi devastador. Non foi só unha crise en América, nin moito menos. Como a economía de todo o mundo dependía dos préstamos e do comercio cos Estados Unidos, o colapso arrastrou a todos. A produción industrial afundiuse, o paro disparouse por todas partes. O mundo enteiro entrou no que hoxe coñecemos como a Gran Depresión. Ante unha catástrofe así, había que buscar solucións. Imos ver primeiro a resposta que se deu dende as democracias, concretamente nos Estados Unidos. Supuso un xiro de 180 graus respecto ao que se fixera ate entón. E detrás desta nova estrategia estaba a cabeza dun economista, John Maynard Keynes. A súa idea, naquel momento, foi revolucionaria. Viña dicir que en tempos de crise o Estado non debía recortar, senón todo o contrario. Tiña que gastar, invertir en obras públicas, crear emprego, para que a xente volvese consumir e a roda da economía volvese xirar. E iso foi, en esencia, o New Deal do presidente Roosevelt. Un plan con moitas frontes abertas. Por un lado, buscaba a recuperación económica inmediata, con grandes obras públicas, pero tamén, e isto é moi importante, introduciu reformas sociais que cambiaron o país para sempre, como a Seguridade Social, creando unha rede de seguridade para a cidadanía. Pero, mentres os Estados Unidos intentaban salvar o seu sistema democrático reformando, en Europa a mesma crise económica estaba a abrir a porta a un camiño político totalmente distinto.
un camiño moito máis escuro. Apareceu o fascismo, que se vendeu como a gran solución fronte a unhas democracias que moita xente vía como débiles e fracasadas. A súa receita era senxela: o Estado por riba de todo e de todos. O individuo non importa. E, por suposto, un rexeitamento total a ideas como a liberdade ou a igualdade. O que pasou en Alemanha é moi revelador. A medida que a crise económica afogaba a xente, o apoio aos partidos democráticos de toda a vida esborrallouse por completo. E quen recolleu todo ese descontento? Pois os partidos extremistas, os nazis e os comunistas, que de súpeto pasaron a ter un apoio masivo. Y así é como nese período se consolidan tres grandes réximes totalitarios. Sí, as súas ideoloxías eran distintas, o nacionalismo italiano, a supremacía racial nazi, o comunismo de Stalin, pero todos tiñan cousas en común: un control férreo da economía, unha represión brutal contra calquera disidente e, por supuesto, o culto a un líder todopoderoso. O contraste, como se ve, é total. Mentras a resposta democrática intentaba, digamos, arranxar o sistema, a resposta totalitaria quería destruílo de raíz. Querían substituílo por algo novo, basado no control absoluto, na sumisión do individuo e, como se vería despois, na preparación para a guerra. E esta idea resume perfectamente a filosofía do totalitarismo. O individuo non ten dereitos, non ten valor por si mesmo. A súa única función, a súa única razón de ser é servir ao Estado, que a súa vez está encarnado en un partido único, en un líder. É sinceramente o oposto a todo o que defende unha democracia. O caso do réxime nazi en Alemania é o exemplo máis claro. En moi pouco tempo, acabaron con todos os partidos, crearon unha policía política temible, abriron os primeiros campos de concentración e comezaron unha persecución racial sistemática que, como sabemos, sentou as bases do Holocausto. E hai que entender que o que facían estes réximes non eran só cousas internas. O rearmamento da Alemanha, as purgas de Stalin, a violencia cada vez maior contra os xudeos, todo eran pezas de un puzzle que estaba a encaixar para levar o mundo de forma casi inevitable a un novo conflicto a escala planetaria. E con isto rematamos, con unha pregunta que queda no aire. Acabamos de ver como a desesperación económica pode abrirlle a porta a ideoloxías que prometen orde e seguridade a cambio de liberdade. A pregunta é: ata que punto a inestabilidade económica segue a ser, hoxe en día, a semente dos conflictos máis terribles?